Ola a todos, benvidos a Coruxo, capital intelectual da República Independente de Xistralia. Oístes ben, República Independente de Xistralia. Un lugar que non ven ni nos mapas, nin físicos, nin políticos, pero que existe un universo da música tradicional. E onde está? Onde nos temos que situar? Pois sempre mirando ao sur, cara a provincia de Pontevedra, onde se xuntan as terras do sur da provincia de Pontevedra con Portugal, nas dúas beiras do Miño. Un lugar máxico no que hai muiñeiras portuguesas, viras galegos, e nos que a gaita se mistura co cavaquiño, cos triquilitraques. Queríamos facer unha viaxe por Xistralia e necesitábamos uns guías, así que chamamos aos músicos de Xistra de Coruxo, músicos que levan 20 anos investigando, recompilando e, sobre todo, sementando esta cultura tan particular que é a galego-miñota. Con eles nos quedamos aquí, en Coruxo, e se vos queredes comprobar que é un lugar máxico, quedade, porque nun lugar, en un sitio tan bonito como este, pode ocurrir ata que, de repente, soe unha tremenda treboada. Queredelo comprobar? Pois quedade. Mentres non empeza a anunciada treboada, podemos gozar coa paisaxe deste imaginario país, empezando pola súa capital, Coruxo. Un lugar fermoso e privilexiado no que a terra e o mar estiveron sempre collidos da man e no que as influencias do resto do mundo sempre foron ben acollidas e adaptadas. Tanto que ata teñen unha gamela coruxeira que naceu da unión dunha gamela galega e unha maseira portuguesa. Pois neste lugar tan peculiar naceron a maioría dos membros do grupo Xistra, que se xuntaron hai xa 20 anos. Tras o grupo formaron unha asociación, a de Gaiteiros da Xistra. Nestas dúas décadas xa podedes imaginar que foron moitos os xistraleiros que pasaron polo grupo, que tras evolucionar por distintas etapas e por distintos conceptos de facer música, volveu ás súas orixes, a tradición galego-miñota, a cultura que un día tivemos en común galegos e portugueses. Co obxectivo de recuperala e espallala, aqueles mozos que un día empezaron a tocar no centro recreativo do barrio continúan traballando. O curioso é que case ningún dos xistras se dedica profesionalmente á música. Tocan, nunca mellor dito, por amor á arte e por manter activa a Asociación Gaiteiros da Xistra. A través dela organizan concertos didácticos, publicacións sobre grupos históricos da zona e outros moitos proxectos que teñen que ver coa música galego-miñota. A historia de Xistralia é un topónimo xeográfico de Xistra, basicamente, e era un pouco para delimitar a nosa zona de traballo, e tanto de recollida de campo como a nosa expresión natural. Nos levamos moitos anos sin salir do sur da provincia de Pontevedra e fai uns cuantos anos pois, tamén traballamos no sur de Galicia para nós, que é a zona miñota, e no norte de Portugal, que é Galicia sur, no? Para nós. E dai viu un pouco delimitar o que sería a nosa zona de traballo, porque a veces en Galicia nos chamaban portugueses e en Portugal nos chamaban españoles, ¿no? Entonces, bueno, pues a partir de ahora nos somos casi una mezcla rara, ¿no? Te inventamos o da República Independente de Xistralia, que bueno, que ten a súa teoría. Temos bandeira tamén, temos de todo. Así no sé. Como é a bandeira. A bandeira é así, por poñeros un caso, é como a galega. Sí. Solo que en vez de levar unha franxa azul, sí, realmente leva unha franxa vermella e verde. E verde. Exacto. Vale. E en vez de levar un cáliz coa sete cruces, pues leva a botella de licor café, o escudo, coas sete tazas dos sete que somos do grupo, claro. Ese licor café que non chega.
É verdad. Sí, porque aquí con esta pinta de formaliños que teñen todos, de formaliños nada de nada. A ver, Patrick, que non se che ve. É que somos moitos, a regalemos un pouco. Vamos a dar un aplauso ao produtor. Que vos aportou Xistra? Aportoume disfrutar en riba dun escenario. Tocas porque te gusta e xa está, o pasas ben. Bueno, é unha gran aportación. Sí. Xistra o que me aportou é quitarme moitos complexos de enriba. Todos os complexos que te dan, que te poñen no conservatorio, xa, todas as prohibicións, pues, tocar en Xistra máis que todo. Me liberou de moitísimos complexos e me fixo disfrutar como nunca ca música. Representa a improvisación, a perda da monotonía da semana, de luns a venres, estás aí no teu oficio, despois chega o domingo, sempre tes un tempo de lecer, tocando, improvisando, aprendendo armonías. Para min o máis importante que quedoume son estas persoas, porque son o máis, o sea, a parte do mundo que me ensinaron, que eu non coñecía, os compañeiros, o sea, eu me quedo coas persoas. Claro. Que se emocione, que se emocione. Ei, chora un pouco. Pablo. Nada, bueno, pues a parte da festa, que temos sempre, que intentamos que a xente estea con nós na festa, o que estaba comentando o Antón, ¿no? A amistad é o que mellor te levas de Xistra, ¿no? A amizade, xa oístes, é o mellor medio para que o grupo se manteña vivo. Por iso, cando teñen que asistir a unha actuación e algún dos músicos non pode ir, non pasa nada. Chámase a algún antigo compoñente e soluciona o seu problema. Aquí, cando un marcha de Xistra, nunca marcha de todo. A música, as ilusións e as viaxes compartidas unen moito. Ningún realmente nos dedicamos a isto profesionalmente, pero si exprimimos todos os minutos de todos os viaxes e reímos como a parvos. Ademais de cantar. Hemos pasado pero días enteros sin dormir, tocando por la noche en los viajes, ¿no? Porque la verdad que por Europa de antes son todos muy aburridos. Eso de cear a las 5 de la tarde era duro. Eran como ajaliñas, tío. Espitas, entonces estaba recogido ya. También incluso el concepto de tocar para gente que estaba sentada, escuchando, no sé, no somos más de, pues eso, leteiros. No teníamos necesidad de tocar grandes florituras, cosas muy sencillinas. Las de toda vida y eran las triunfaban. Las conchas arrasaban por ahí a día. Las conchas hay una anécdota muy simpática también en Alemania. Ah, sí. Estábamos tocando, era de noche, y quedaron las conchas ahí arriba. Y vi un fulano, él botó a borralla do pitillo en la concha. Y el jefe de la organización botó una bronca. Y como de aquí lo que era un instrumento musical. Y nos decíamos, no, esto es reciclaje puro. Primeiro pescámolas, comémolas, tocamos e botamos a borralla. Dentro desa expresión musical galego-miñota hai uns instrumentos, mira, temos por aquí unha exposición. Son da zona de Xistralia. Un deles é este cavaquiño. Toca aí un momento. Bueno, dille como se toca o cavaquiño, unha demostración. Cavaquiño, que me perdonen os amigos portugueses, porque son un alumno deles, porque hai moita xente que toca moi ben. O cavaquiño para mí é un instrumento moi rico. Por que? Porque che dá a posibilidade de tocar ao mesmo tempo o acorde e estar punteando. É dicir, como se tuveras un piano facendo acompañamento e a melodía, non? Entón, salvando as diferencias e que tal, bueno, vamos a facer un cachiño, non? A mí vai me parecer unha maravilla, quédate tranquilo. Moi bonito, eu estou enamorada, sí, deste instrumento. Hasme prestado para despois enseñar. A mí tamén me enamorou. Isto é unha canabeira, que é un instrumento tamén moi... Tampado na escoba. É de percusión. Toques de jota, ou simplemente que é o que gusto. Que chulo, eh? Podes probar, sí, como é? Eh? Prova. Poña a man aquí. Sí, va subindo, baixando, pues... Que mala son! Se tuvera ali, te estaría esparramada xa. Si, sí, xa estaría en medio ali. Contame máis, isto é... Esas son unas castañetas das danzas de reis. Se toca sempre danzando. Esta é unha viola, sí. Unha viola, en este caso é unha viola braguesa. O instrumento que permite cantar. E hai cantidad de historias sobre... Que bonito, sobre ela. Sí. Ten unha serie de historias, de romances, as connotacións dos dibuxos teñen que ver un pouco co amor. Ah, sí? Si hai nas que teñen espello para peinarse. Non me digas. Sí. A ver. Un canto chunga de autor. Cántame. Tico lo de Celso Emilio Ferreiro. Sí. Escribiu un poema maravilloso a súa enamorada, que era Moraima. Cando quero
soñar, digo Moraima. Digo Moraima, cando a mañán é clara. Digo Moraima, e ponse a tarde mansa. Chegache. Oi. Estaba escribiendo gusto. Bueno, adicamos esta peza a Menoria, Asociación de Pais de Nenos e Nenas Rotantes en Etiopía. Realmente custa creer que se poida dedicar tantas horas, tanto esforzo e tanto interese por unha paixón. No caso de Xerardo é especialmente sorprendente. Estudia, investiga, organiza, sempre intentando aprender e ensinar. Nunca se cansa se o tema é a música. Por iso, os seus alumnos de canto e de gaita están felices. É un luxo ter un profe que sempre ten novas propostas. Unha vez, cambioulles unha noite de discoteca por ir xuntos a cantar os reis. Máis rápida. Atopo moi a gusto aquí. Eu vexo que esta xente, cando hai que divertirse, se divirte. Son un pouco falsotes, a verdad, porque nos ensaios me mosquean, pero logo na actuación non sei que lles pasa que se sobrepoñen, e triunfan sempre, vamos. Son moi reivindicativos, que tamén é un factor que me fai tamén traballar con eles. O feito de que organicen historias paralelas, non solamente vir aquí. Ofrecen un repertorio realmente diferente. Pablo tamén dedica o tempo que lle queda libre a transmitir o que ele aprendeu nos 20 anos que leva bailando. Puntos, picados e, o máis importante, o afán por pasalo ben. Hai xente que lleva aquí pues, desde o ano de fundación, desde o ano 87, quedan dos, aún en activo, e depois la media de los que llevan ahora, como mínimo, llevan 10, 11 años. Muchos de ellos empezaron comigo cuando tenían 5 e 6 años, ahora tienen ya 30 algunos. Y bueno, siguen bailando, y entonces claro, es muy bonito desde pequeños tenerlos y ahora que sigan de mayores. Gracias, María. Outra parte, supoño que é moi emocionante de toda esta historia, de este mundo, desta actividade tan rica que é a música e as tradicións, é as relacións cos informantes. Que ahora tamén se chama portadores, creo. Isto é a xente que vos conta, as persoas que ides recoller por aí, pois, eso, a música, as tradicións, os repertorios, que vos conta moitas máis cousas. Sí, basicamente contan máis do que normalmente é o objetivo inicial, ¿no? Porque o objetivo inicial era recoller melodías ou tal. Pero se ti sabes ver detrás dese aspecto humano, ves un xeito de vida, un papel dentro do seu povo, da súa sociedade, e os motivos polos cales se canta, ¿no? É dicir, hai personas que, aparte de facer o seu traballo, por exemplo, caso de Pepe Cestero, que era carpinteiro, che podía facer un barco para que ti pescaras, che podía facer un rodicio do muiño, che podía arreglar o carro, pero que logo, despois de facer ese traballo, tocaba a gaita para que ti te divertires. É dicir, hai un mundo detrás dun gaiteiro que non solamente tocar a gaita, ¿no? E entonces detrás de cada persona... E a relación que establecen cos novos músicos, con vos? Eu, para min, acaban convertiéndose realmente en casi familiares, ¿no? Pois é o motivo de que non salir da zona nunca. Porque a mí se me fai moi duro estar con unha persona a cara admiro e quero moito, como pode ser Nela ou Gaiteiro de Brés, Alán Tramundi, pero non teña posibilidad de visitarlo cando me apetece
O a veces supoño que cada tanto lo necesitan. Y luego, si puedes estar dentro de ese, en vez de tener 1000 portadores o 1000 informantes, tienes 100, pero son 100 que puedes estar allí en un momento, pues, una muerte de un fillo, una boda no, porque ya no. Pero bueno, no sería el primer caso que llevamos a tocar de sorpresa algún, claro. ¡Buo malo! ¿Cuánto trabaja este hombre? ¿Cuánto trabajó este hombre en esta bodega? A edad no compensa mucho, pero amistad, ¿qué te parece? Hay amistad era grande, ¿o no? Parece que sí. Muy trabajadores, boa, buen conjunto, trabajadores, no se le puede pedir más. Emilio fue el primer gaitero que Xerardo coñeceu no Rosal. A vida deste home foi tocar desde que era casi un neno. Estivo en grupos que marcaron unha época como os Terribles de Donas ou os Cinco Pibes. Aínda agora segue tocando, ensina ya un grupo de xubilados e toca con Isidro, pero non esquece a Pepe, seu irmán e compañeiro de andanzas. Falta o Pepe, eh? Cambiou. Outro gaiteirón, eh? Meu irmán, o final do irmán. Sí, tocaba mordo moi ben. Bueno, veixo que sí que se establece entre os informantes, que como se chama ahora, e os que ides investigar e recoller, establecese unha relación especial, non? Sí, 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 sí. Non é só cuestión de que só aprender deles, que por suposto que son mestres, non? Sino o humano, non? O ir máis alá, é familia. Chegas a un punto que xa é familia. Tocabades mellor antes os gaiteiros que os de agora? Oxe, quen toca gaita, quen bota gaito lombo, son 50.000, pero gaiteiros hai moi poucos. Ti que dices, Xurxo? Bueno, no, o sentimento mellor é diferente, no? A expresividade a hora de tocar. No? A xente está dando conta de que solfeo hai que saber, está claro. Pero que hai que poñer máis sentimento, máis expresividade a hora de tocar. Él, como sempre, con moita modestia, sempre di que é un aprendiz. Eu é son... certo que todos somos uns aprendices, sempre estamos aprendendo, pero nos aprendemos deles. Eu son aprendiz, Pilar. Bueno, que aprendeches para que ser un bo bombeiro? Que hai que facer? Eu que aprendín. Aprendín, pois mira... Eu... Cale o segredo? O segredo é notar nos punteiros os golpes que tens que dar nos dedos do... neste dedo do gaiteiro. Fijarse, eu ahora xa me facía falta fijarme. Como é? O sea, os golpes teñen que ir con este dedo do gaiteiro. Exactamente. O golpe do bombo é eso. Non dar... Bueno, a mí quedoume clarísimo, ora vou me fixar, eh? Pum, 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 pum. Eso non é sacarlle sustancio ao bombo. Este é un triquilitraque. Ah, un triquilitraque. Que bonito, eh? Non simplificamos, chamamos triqui. Nos usámoslo moito nas treboadas. Ah, claro. De onde ven a tradición das treboadas? Fálame disso, que non me parece. As treboadas é algo impresionante. É moi característico da zona de Xistralla, sí, tamén. É dicir, hai, por un lado, está na parte portuguesa, as coñecidos como Xes Pereira, que son, bueno, é unha estrutura con gaita de foles, bombos, e na parte galega, concretamente en Estás, en Tomiño, que é o único sitio onde realmente se deu e se sigue conservando, o xeito de tocar é diferente. Nun lado, aquí na parte norte, tocase con dúas mazas, na sur tocase con unha,
nun lado se acompañan de caixa, outro de timbales. É desestresante. Mira, e o gusto que debe dar, non? Vas de ali e é desestresante totalmente. Eu sei que estes días ti cumpriches aí un... Cumpri unha ilusión, sí. Que da darlle o... Despois de moitos anos... Participar na treboada. Despois de moitos anos grabándos a eles e aprendendo e imitándos a tocar, pois desa casualidade, gracias ao alalá, de que puden tocar cos meus mestres. Bueno, hombre, para algo servimos, para cumprir aquí unha fantasía. Hombre, no, de maravilla, de maravilla. A ver se cumplimos máis. Toda a vida asistiu isto dos bombos, toda a vida. Cando era na miña parroquia, os vellos salían unha pedra lungo que ten 7 metros de largo, e levaban un garrafonciño de aguardiente, e lá o baixaban pa baixo, tocando, a empezar pola parroquia tocando todo o redondo. Empecé a tocar a gaita, tiña 14 anos. E agora vou facer os 80, me cago en Diola. Estou aquí, veña mulleira. Este foi o gran momentazo para Xerardo. Por fin ia tocar cos mestres os que tantas veces seguiu. E veredes que treboada arman estes fenómenos de Tomiño. Eu son aprendiz de vos. Eu teño tocado, pero non con estes bombos, que as treboadas teñen certa orixe mítica. Facíanse para conseguir o cambio de vontade dos deuses. Que se necesitaba auga, pois a petar ata que chovese. Que o que querían era sol, pois o mesmo. Así é todo, o como empezaron segue sendo un dos misterios das treboadas. Pero outro, moita atención, é a elaboración dos mazos. Pepe, ven. Pepe. Mira. Que foi? Explícalle realmente como se fan estes mazos. Si, que te explica igual. Isto? Explícalle de que é. Isto? E como se fai? Era escollado un carreiro. Era escollado un carreiro. Un forro. Forro, escollado un carreiro. Non é mentira, non. Esa aquí, dale volta por dentro, e por dentro ten... Corcho. Non vai ter a carne do huevo. Corcho. Que pasa unha cousa? Que se escollados hai que cortar, que no momento estará... Que bruto. Arrobaría, no, fue mal, No. Hay que mirarlo de revés, o pelo queda por la parte de dentro, Claro, sí, sí. Pero no mira. Pero ahí, que ahí, después, forma. Sacar. Para sacar por la vez casi un mes, así. Como si fuera un champú. Exactamente igual, sí. ¡Ave! Con esta xente non necesita ser unha estrella para ser, pasalo ben e... Hai moito tempo que deixamos de recoller realmente música. Queremos cultivar máis a faceta humana e logo artísticamente xa montamos nosas cousas para darlle valor. Básicamente é o que quedas. Os 20 anos que pasaron recollendo e investigando os gaiteiros da Xistra déronlle para facer moita música. Pezas rescatadas e reinterpretadas coas que encheron os 4 discos que ten editado o grupo. Ademais, fixeron numerosas colaboracións en traballos discográficos a nivel mundial. Escoitando todos os discos, aprecianse os distintos momentos musicais polos que pasou Xistra, ata chegar de novo o folk galego miñoto, a música propia da República Independiente de Xistralia. De todos os xeitos, se tendes curiosidade e queredes viaxar por este lugar imaxinario, podedes facelo a través da súa páxina web. Nela atoparedes todos os datos, a historia e as distintas actividades que desenvolven os integrantes desta asociación folclórica. Entre elas, os concertos didácticos que organizan para alumnos de primaria. A intención é que os nenos se acheguen e se divirtan ca música galega.
Na vosa páxina web, me parece que foi donde lin, decides algo moi interesante, que me pareceu moi interesante, que non consiste solo en investigar, recoller e difundir, senón en sementar. Exacto. E iso como se fai? Como se sementa? Mira, eu creo que é tan fácil como darlle a posibilidade ao rapaz de que disfrute con nós. O que nos facemos. Porque o rapaz disfruta... Pois, pero facer disfrutar hoxe un día un rapaz... No, é moi fácil. É moi fácil. Temos moitas anécdotas. Son máis de 10 anos tocando para nenos con moitos obxectivos. Entre eles, que o neno vaya a un auditorio onde se celebran óperas a ver música galega, ¿no? Un dos obxectivos. Dicir, que o neno sabe que a nosa música ten tanto valor como a outra. Anécdotas moi, moi significativas que che dicen realmente valor. Por exemplo, quedarte cos nenos cegos, sí, é algo impresionante. Eles queren saber por que se produce o sonido. Entón, el colle unha zanfona e a roda non lle importa. El toca a zanfona e entonces el investiga aí. Entonces, teu neno lle enseñas o bombo e o bombo toca, pero é o que máis impresiona é o mazo, por exemplo. Por que? Porque é o que produce o sonido. Co cal chiza a ti que é moi importante tocar ben o mazo. Cousa que te enseñan tamén os grandes bombeiros, non? Ou nenos con, xa, nenos autistas, que reaccionan cunha muiñeira, por exemplo. Ese é moi gratificante. Sí, sí, moi gratificante, a verdade. Concertos didácticos, discos, actuacións, clases, vimos boa parte da actividade de Xistra, pero aínda nos falta por coñecer o seu acubillo, o lugar onde se xuntan para intercambiar creatividade, amizade e para ensaiar. O local é este que está desvendo, ubicado, como eles din, en Blanca Records, é dicir, na Casa de Blanca, que ven sendo a encantadora nai de Xerardo. Ele é a fan número un do grupo Gusta e Telos Cerca. O malo é que polas condicións do local non pode axexar todo o que se coce nos longos ensaios, pero sabemos que aquí ás veces hai algo máis que a música. O caso é que Blanca está encantada e os fillos moi orgullosos dela, tanto os biolóxicos, que son Xerardo e Xurxo, como os adoptivos, que son o resto do Xistra. Os fillos, os tres son vivos, eu non teño que falar mal deles. E dos fillos adoptivos, que? Tamén, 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 de todos, de todos. Asaltamos ya a nevera de vez en cando. É así, pero bueno, eu estou contenta con iso. Que dormi moi ben cando veño porque así teño compañía. Está, no, así non estou sola. Bueno, cando presentamos discos, calquera non lle trae invitación. Ay, no. Cando se entera que tocamos por aí, non sabe nada. Ten que firmarmo todos. Exacto. Entonces... ten que aparecer no disco, hombre, Blanca Records. Sí, sí, vale. Ay, a min que me piñades a min non me importa. Así son recuerdos que teño. Blanca. Blanca Records. Blanca é súa nai. Sí. Fálame dela. Pois pues é unha muller que eu creo que moitas das cousas que heredamos deste mundillo así en Birmania, pues, probablemente veña dela, non? E a verdade que é moi divertida. Tan divertida é que a veces vas salir a visitala e o mellor atópala sentada cun dolor de cadera increíble e está rindo. O sea, o mellor cae e ríe. É dicir, unha muller que nunca transmite preocupación. Dicen que van a chear las calles de la Argentina para que puedan pasar las piernas de Carolina. Qué lindas piernas tiene Carolina, no son cortas, no son largas, no son gordas, no son finas. Qué lindas piernas tiene Carolina, no son cortas, no son largas, no son gordas, no son finas. O meu amor foise, foise, pola franqueira pasou, moita
cocina. Ay, ¿por qué fue? ¿Queda sin él? Sí, a ver, no, no, vaya. No, vaya. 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 Vaya